Digo aquí a colocarse en medallas, non a dar explicacións nin respostas a toda a trama de fraude redor da formación. Eu entendo, sí, bueno, non está o problema na cantidade de diñeiro que se destina a formación. Nunca se criticou os gastos en formación porque é un investimento. Polo tanto, non vimos aquí a escoitar a vostede canto se gasta en formación. Ni que si os centros son homologados, evidentemente teñen que ser homologados. E que se inspecciona, evidentemente, pero claro, despois hai empresas a quen se lle chama, mira, mañán a 6 vai un inspector por aí, verdade? A mí me ten pasado en cursos, estar en cursos e saber que ese día a tal hora vai a ir un inspector. Claro, a un se lle avisa, a outros non. E o mesmo coa denuncia que presentou a Xunta, presentaron dúas traballadoras ante a Consellería e como lle ocurriu aos traballadores da Cámara de Comercio de Pontevedra, a Xunta non fixo caso, teñen que recurrir ao xulgado para que alguén lles falga caso. Pero mire, xa falando de formación, eu lle traigo aquí outro caso, a ver que nos pode contar deste outro caso. Un caso que aparece en o informe de fiscalización de formación polo emprego do Consello de Contas, donde se denuncian varias irregularidades, e eu quero saber se tamén a Consellería xa se presentou no xulgado para denunciar estas irregularidades. Entre os conglomerados de empresas que se citan en este informe do Consello de Contas aparece o grupo Academia Postal, un grupo moi coñecido polo presidente da Xunta, xa que preparou aí as súas oposicións a Correos e co que sempre mantivo unha estreita relación co seu dono, Francisco Novoa, de feito, candidato do Partido Popular á Alcaldía de Maceda, agora con 70 anos. E eu me pregunto, favoreceu o goberno da Xunta ese grupo empresarial dende que goberna o señor Feijóo? Como se explica no informe do Tribunal de Contas, a Asociación de Centros Homologados, que asocia únicamente a empresas do empresario Francisco Novoa, recibe axudas, subvencións, realiza convenios coa Xunta de Galicia, dispón de orientadores laborales, pero está comprobado que logo desempeñan outras funcións na academia como a docencia. Non lle parece a Xunta que resulta sospeitoso, ademais de ilegal, unha asociación que teña este carácter pechado, unha asociación que factura toda a súa facturación se fai entre os propios socios desa asociación? Non se dá conta de que con esta enxeñería o que se está facendo é encarecer o producto final que paga a Xunta de Galicia e que, polo tanto, pagamos todos e todas os galegos. O Consello de Contas fixo público o informe de fiscalización dos programas de formación para o exercicio no 2010. No volumen 1, información xeral, di na súa páxina 40. De forma destacada, en torno a algúns beneficiarios, dase un elevado elenco de actividades vinculadas que absorben a totalidade das súas contratacións cisternas. Así mesmo, en torno ao grupo Academia Postal aparece ACH, Educatic Gapue, Serviaca, Pen Consultoría e Bartomeu. Toda a facturación da formación da Academia Postal se fai a través destas empresas. A Asociación de Centros Homologados engloba únicamente centros de ensino vencellados ao grupo Academia Postal. Unha asociación ten a súa razón de ser por ser unha entidade aberta á sociedade. Non é o que ocorre en este caso. Esta asociación, polo seu carácter altruista, en teoría, recibe fondos públicos destinados á empregabilidade das persoas en emprego para formación ou para orientación. O domicilio social desta asociación foi o mesmo que o de Serviaca. É o mesmo que o da Postal Escola de Negocios. Na Asociación de Centros Homologados son socios Pen Consultoría e Formación, Postal Escuela de Negocios, Academia Postal de Vigo, Academia Postal da Coruña, Bartomeu López, Centro de Estudios Homologados Norte, Academia Postal de Pontevedra e Academia Postal de Ferrol. A vostede lle parecen isto entidades sin ánimo de lucro? Servipot e Serviaca semellan ser a mesma empresa, en teoría, cando fan os cursos. Pero, sin embargo, non é así. Na rede podemos descubrir que se trata de empresas diferentes, que son Servipos Editores e Serviaca. O enderezo social de Serviaca é o mismo co da CH. Na páxina web da Asociación de Centros Homologados aparecen 8 centros, todos eles pertencentes ao mesmo grupo. Non se lle conoce actividade a ACH hasta o ano 2009, xusto cando Santiago Camba Bouzas é nomeado secretario xeral de Emigración, e coa chegada do Partido Popular á Xunta de Galiza empezan os
cursos que se otorgan a ACH y, evidentemente, ligados a inmigración, que por dónde empieza. Si a Tribunal de Contas de Galicia constata que a empresa serbiaca pertence ao grupo, outro tanto ven a decir de PEN Consultoría e Formación. Serbiaca é a proveedora do material didáctico para os cursos. PEN Consultoría aluga os locais de Bertomeu e Serbiaca. Na página web da ACH podemos ver con máis detalle como o domicilio social de PEN Consultoría é o mismo que o de Postal Escuela de Negocios, que é o mismo que de Serbiaca. Nas páxinas galegas ainda se conservan rastros da Academia Postal de Lugo, registrada baixo o nome de Centro de Estudios Homologados Norte. O informe do Tribunal de Contas di na súa página 42. Noutros supostos, o aluguer de instalacións ofrece máis dificultades de justificar ou estar amparado por facturacións de empresas vinculadas PEN Consultoría, aluga locais a Bertomeu e a Serbiaca. Non existe, evidentemente, un negocio de papelería aberta, sino que unha actividade comercial simulada dentro desta trama de empresas ao redor de ACH. No informe do Tribunal de Contas, os centros vencellados ao Grupo Academia Postal recibiron no ano 2010 un total de 1.341.667,75 € para formación. Como é posible que a Xunta de Galicia abonase ás entidades que non xustificaron debidamente os gastos, como en este caso como os alugueiros, e se lle paguen esas cantidades? Dentro dos beneficiarios destas axudas 2010 están a Academia Postal de Vigo por máis de 484.000 €, Bertomeu López máis de casi 470.000 € e Postal Escuela de Negocios máis de casi 400.000 €. Na segunda parte lle podo dar máis información, pero eu me temo que temos aquí outro caso Z, ou pode ser que acabemos tendo todo o abecedario metido en casos de corrupción de formación na Xunta de Galiza. Nada máis. Gracias, señora Martínez.